Bueno, las novedades podemos empezar. Os candidatos que hoxe acreditan a súa disponibilidade representan a estabilidade das 7 cidades galegas e representan o servizo ás 7 cidades galegas. Fronte aos que non saben nin como facelo, nin con quen facelo. Vanlo conseguir, sin dúbida, coa participación de todos os cidadáns, e o van a conseguir porque esa participación de todos os cidadáns está presidida pola experiencia e pola capacidade que reflicten cada un dos candidatos que hoxe se poñen a disposición das 7 cidades galegas. Certamente en un momento difícil, no que o temporal azouta con forza, aquí se representa un rumbo seguro, un rumbo hacia un horizonte claro, un rumbo hacia un porto de progreso claro, fronte aos que propoñen ir zigzagueando ata marearse. Sodes a garantía de goberno, sodes a garantía de victoria e sodes a garantía de estabilidade en todas as cidades de Galicia. Grazas, Agustín. Agustín Hernández, por convertir a capital de Galicia na capital do esforzo, na capital da seriedade e na capital do sentido común. Gracias a Elena Muñoz, por aceptar o reto máis importante da súa vida e por devolverlle a Vigo o carácter de cidade aberta e cidade positiva. Gracias a Carlos Negreira, polo impulso que recuperou a cidade da Coruña, por esos 4 anos de facer máis cousas en época de escaseza que os anos anteriores en épocas de vacas gordas, e por estar iniciando xa os próximos 4 anos para convertir a Coruña, sin dúbida, nunha das cidades máis importantes da fachada atlántica de España. Gracias a Xaime por ser un gran demócrata. Un gran demócrata que foi que engañou claramente as eleccións na cidade de Lugo fai 4 anos, pola determinación de continuar a disposición da cidade de Lugo e pola súa constancia para chegar ata aquí, o que estou convencido lle vai a permitir non solamente volver a gañar, senón poder gobernar en Lugo. Gracias a Xesús Vázquez, porque o seu paso atrás na Xunta de Galicia é, sin dúbida, un gran salto cara adiante na cidade das Burgas, na cidade de Ourense. Gracias a Xosé Manuel pola loita destes 4 anos polo emprego, pola recuperación económica nunha praza abandonada desde o punto de vista económico, é porque hoxe acredita que Ferrol ten máis futuro do que tiña cando asumiu fai 4 anos a súa responsabilidade de alcalde. E gracias a Jacobo pola confianza que tes na cidade, pola ilusión que transmites mentras outros se resignan a seguir igual nos próximos 15 anos. Podemos empezar. ¿Qué coño?
Tío, sabes bien, realmente. No es la foto del cartel. Es la foto por el cartel. Oye, si queréis ir a montar en la sede. Próxima que nosotros. Ah, pues en tercera. Vale. La próxima. Un segundo, solo para la foto. Podía mirar. Estamos todos. Ahí sí.